Cabo da Cruz remata en sétimo posto na bandeira da Concha. Os boirenses competirán o vindeiro fin de semana en Bermeo e Portugalete. Rematou unha nova edición da competición máis prestixiosa de Remo de España, a bandeira da Concha. Cabo da Cruz cerrou en sétima posición unha nova participación na Bahía de San Sebastián, fronte aos mellores equipos de traíñas de España. Os remeiros de cabo fixeron un primeiro longo moi bo no que saíron explosivos e competiron contra Donostiarra e Bermeo, o que provocou que a volta se lles fixera un pouco longa. Na clasificación final, Santurchi fixose coa bandeira por diante de Ondarribia e Ciervena. Outra traíña galega, Ares, rematou en oitavo lugar na súa primeira participación. Esta fin de semana, Cabo da Cruz competirá en Bermeo e Portugalete.